Saúdos, familias. Estos son vacinas contra a leishmaniose canina. E ao mellor, en algún momento, pois, no teu centro veterinario, pois, tedes comentado acerca do tema, é bastante posible que se tivese decidido que non valía a pena vacinar. Pero temos algúns cambios neste sentido, ímolos comentar, e ao mellor, en algúns casos, esta opinión cambia. Se vos interesa o tema, pois quedarvos neste vídeo veterinario de familia, a canle daqueles que sentides que os vosos animaliños son tan importantes que forman parte da vosa familia. O primeiro, que en moitos lugares a frecuencia da leishmaniose vai aumentando. Eu falovos desde a área de Pontevedra, aínda que a doenza leva aquí bastantes anos, non se comportou dunha maneira explosiva, o certo é que a súa frecuencia vai pouco a pouco aumentando. Aquí hai que lembrar que é diferente os cans que viven dentro de casa en núcleos urbanos que os cans que viven en zonas rurales, especialmente se dormen fora no verán, porque están moito máis expostas ás picadelas dos bichiños que contaxian a leishmaniose, que son, para entendernos, unha especie de mosquitos pequenos. Chámanse flebotomos. ¿Cómo? Flebotomos. Vale. O certo é que o nivel de perigo, conforme vai pasando o tempo, vai aumentando. O que temos que facer para previr, e iso hai que facelo en todos os cans sin excepción, é poñerlle produtos repelentes da picadela, sexan colares, sexan pipetas, e con eso xa obtemos unha protección bastante alta, por riba do 90%. Pero se o risco é máis alto, convén combinar ou ben con tratamentos preventivos ou ben con vacinas. As vacinas, as primeiras que houbo, o primeiro ano había que poñelas en 3 dosis separadas por un mes e non tiñas protección ata que pasaba un mes da última dose. Esas vacinas xa están en desuso, e as que usamos agora póñense nunha sola vez, quero dicir, non hai que empezar en febreiro ou marzo para estar protegidos este ano, quero dicir, xa podemos poñer que sei en abril e ainda estamos a tempo. ¡Menos mal! E despois teñen menos problemas de efectos secundarios. Quero dicir, aquelas primeiras vacinas non era raro que lle sentasen mal, sobre todo aos canciños de razas pequenas. Agora xa non temos tanto esa preocupación. As vacinas, o inconvinte que teñen é que por si soas protexen ao mellor ao 70 e pico % dos animais que lle pica o bichiño. Pero se as combinamos cos tratamentos preventivos ou cos repelentes de picadelas, a eficacia é moito mellor, poñémonos en 90 moitos %. Incluso hai estudios que din que se facemos as tres cousas, a protección pode chegar a ser do 100%. Con sus cojones toreros. A min falar dun 100% a verdade é que me costa un pouco, pero se as condicións son de alto risco, igual hai que tomalo en serio. Seguimos a zonas onde a leishmaniose é unha verdadeira plaga, se viaxamos a zonas así, eu incluso me plantexaría esa recomendación. En todo caso, que teñades en conta que a vacina agora é máis interesante, é máis segura, sai menos cara, non hai que actuar con tanta anticipación, e o risco aumentou, co cal faina máis interesante en máis casos. Entón, que tes especialmente un can de finca ou de chalé que pasa fora a tempo de noite e tal, e sobre todo nunha zona onde pode haber este tipo de mosquitos, que é onde pode haber cerca materia orgánica en descomposición, non exactamente cursos de agua. Let's be careful out there. Volve a comentalo co teu veterinario, que ao mellor agora interesa. Se tedes máis dúbidas, recordade que tedes a caixa de comentarios. Xa sabedes que nos encanta que nos dedes likes, e tamén que estades invitados, se vos gustan estes vídeos, a formar parte da familia, veterinario de familia. Hai que suscribirse, e xa está. Biquiños a todos.